Estou no camiño que unía a Comboa, a Acevedo, cara a Ponte Sampaio. Era a vía de comunicación que había fai anos, non existía outra. Todavía se conserva os restos dun camiño empedrado. Estou no lugar coñecido como a Cruz. Outra xente a conoce como a Cruz do Forniño. E desta cruz xa falaba Castelao no libro Cruces de Pedra, en que falaba dela e decía, creo que textual, outro megalito da Galicia en Acevedo. E, bueno, chegado aquí, a mí me chamou a atención de que, ademais da cruz que debeu de ser posta, aquí se ve, para meu entender, debeu de ser a cristianización de algún culto anterior, xa en ela se puxeran varias cruces, hai varias cruces, pero tamén hai coviñas, hai diferentes tipos de cruces, aquí, ao longo da pedra, as que se conserva, e hai varias cacelotas, ou cazoletas. Despois lle puxeron esta cruz, o que quere dicir que posiblemente aquí xa houbera un culto anterior. O que ten, agora non, porque non se ve cos eucaliptos, aquí fai un val, Acevedo fai un chan, unha zona fértil, e coincide moitas veces que estes sitios, estes altares, seguramente anteriores ao cristianismo, sempre estaban nun sitio dominante vendo cara á zona fértil. Eu, nalgún sitio lín ou alguén entendido desto, fala de posiblemente sería un culto á fertilidade, un culto á terra, non sei. Deixo aí, eu conto, bueno, despois seguramente se puxo a cruz e aí está. Aquí hai tamén a tradición, se conta, de que sobre esta laxe estaba unha cobre, unha serpe que vivía aquí, sobre a laxe. E a volva a aparecer a serpe, sempre aparecen monumentos megalíticos, serpe, e logo o cristianismo. Bueno, pois aquí se fala de... Algúnha xente debe de pasar por aquí, aquí hai unhas esmolas, alguén pon flores, cada certo tempo, e temos aquí a cruz. Contase tamén que vos sabedes que nas nosas parroquias o cemiterio está sempre na igrexa parroquial, e cando morría un veciño de Acevedo, un veciño tamén me imagino que da Comboa, había que leválo a darlle sepultura ao cemiterio parroquial. Polo tanto, por aquí pasaba o cortexo fúnebre. En outros sitios, xa falamos algunha vez, hasta incluso estes camiños polos que se conducía o cabaleito eran coñecidos tamén co nome de Camiño dos Mortos. E se dice que hasta aquí o ataúde viña destapado. Cando chegaba a esta cruz, se botaba un responso, o que se bota en calquer funeral, e daqui para lá se tapaba o ataúde. Non sei a explicación que tendrá, pero me imagino que era como xa perder, cando xa salía definitivamente, podíase interpretar definitivamente, da súa casa, de Acevedo, da Comboa, cando xa encaraba o camiño cara lá. Algo que lín, algo que me contaron, e algo que eu non sabía que tiña tantas cruceciñas. Aí o deixo. Vou facer unhas fotos. Se vos gusta, dadelle o botón, e se sabedes algo, como sempre, contade que así enterámonos todos, e eu aprendo. Gracias, hasta logo.